Animar a festa con cantos de taberna e para rematar a noite co videomapping para dar como colofón desta feira. E despois mañá se empezan as feiras, a festa patronal e do bolo, tanto 15 como 16. E nada, paso ya a miña palabra que ao subdelegado do goberno. Bueno, gracias Alberto, gracias alcalde. Bueno, saúdos a todos os tenientes alcaldes e concelleiros e autoridades que hai presentes. Dá gusto estar aquí, hai un ambientazo xa espectacular, está precioso o bolo, está precioso a plaza, hai un ambiente que dan ganas de que empecemos a calar os que estamos falando para empezar a pasalo ben e a disfrutar e tamén mercar neses produtos tradicionais. Además, hai moita xente coñecida, moita xente do bolo que, bueno, eu coñezo personalmente, que circunstancialmente as vexo noutros lugares e sempre din que son do bolo, son moi orgullosos a xente do bolo de ser do bolo. Eu todos os que coñezo, pois do Barco ou do Ourense,